mirade, de ritmos que viñeron de fora, diante da nosa cultura chegaron, lóxicamente, ritmos foráneos. O chegaron a cultura poderosa, a nosa, galeguizáronse canto na forma musical dunha palabra. Son moitos ritmos que chegaron de Centro Europa, son algúns que chegaron do resto do Estado español. O paso doble, pois é un ritmo posiblemente que non sexa noso, pero que si chegou aquí e que se galeguizou en formas sin palabra. E entonces nós temos recollidos os cantos, a Carolina é un, a Palmira é outro. Últimamente andamos ca rumbolla. A rumbolla é unha peza tradicional que ten o seu aquel, eu sempre o conta. Nós tiñamos unha parte recollida dela e sabíamos que faltaba un cacho. Entonces, por aquel entonces andaba recollendo as cancións o señor Ramón da Jarabanxa. Era un home cultísimo, sabía, fora director dunha banda, e fora daqueles directores que acabaron sendo agricultores e gandeiros. Tiñan as vacas nos últimos tempos na súa vellez, e tiña un prado en costo no que iba a lindar as vacas e iba con eles para dar a sombra. Eu iba a recoller mentre estaba cas vacas e recordo perfectamente a imaxen con ele de unha vaca no medio, o manetofón en riba da vaca, ele cantando dun lado e eu tomando a nota polo outro. O señor Ramón, e así o demostran as cintas que teño guardadas, solfeaban as cancións e as voces dos instrumentos. Tiña un defecto, que eu non lle podía dicir, caían os dentes de arriba. Cando dicía sol, eu non sabía se dicía sol ou se dicía do. Había que mirar despois a ver en que tono andaba con isto. Pero era un home encantador, sabía moitísima música. El fixera cancións tradicionais moi bonitas. Haberá que estudiar nunha parte o señor Ramón da Jarabanxa, porque foi un gran compositor. Fixo unha muiñeira preciosa que nos tocamos durante algún tempo, e sobre todo para lle facer unha pequena homenaxe. E cando lle preguntei pola rumbolla, dixo, sí, eu sei a parte que che falta, pero quero che pedir un favor, eu quero que non a cantes. E dixe, pero home, nos cantamos. E dixe, pois tocado. E dixe, bueno, pois non hai problema. Entonces, cal é o problema? E dixe, mira, na Coruña houve un aviador que era Durán Loriga, o que os amigos chamaban Federico Antón. O tal aviador, era o Federico Antón, un día agarrou unha avioneta na Coruña e ao pouco de levantar caeu ca avioneta e os panzurróns e mancouse entre as pernas. Co cal era un golpazo do que fixeron risa todos, incluso lle fixeron unha canción que pon verde. O certo é que as cancións que cantou o señor pois ríense moito do tal Federico Antón. Pero dixo, o señor Ramón da Jarabanxa era moi sensible e dixo, pero, cuidado, se ele vivira, non habería problema en cantar, pero os que viven son os heredeiros, e con esta canción podemos ofendernos. Eu pidoche, por favor, que non cantes estas estrofas. Eu, obedecendo ao señor Ramón da Jarabanxa, non as cantaremos. Diremos unha, e entonces cantamos esa que non ofende, porque se non traguemos nin violís nin acordeos para tocar os intermedios, e entonces cantades con nós. Nosotros éramos, non sabíamos tocar. Pero, bueno, non viñeron nin eles nin os tocadores. Entón, Federico Antón, marcha mañana, Federico Antón, para La Habana, Federico Antón, marcha mañana, Federico Antón, para La Habana. Y de casar fracaso, de riña de moita leña, e de traguer un feixillo, pra canto a rumbo e a veña.
cousas que ten o folclore, que é música viva. Polo tanto, unha canción podía generarse nun lugar, evidentemente, moitas das cancións teñen autor, pero o autor queda anónimo e a canción circula. E entonces en cada sitio vaise reformando, vaise retocando. Esta última se vai por María Teresa, se vai por que levo César ou César, igual. Estábamos nunha romería de merendas cantando e tal, estábase cantando gaitas, esta canción de unha maneira informal, non de xente. De feito, daquel era o único que estaba, porque era unha romería que hai ali ao lado da casa. E había un vello ao meu lado, estábamos de cantinera, e cando empezaron a tocar as gaitas empezou a cantar eso. E eu, claro, cachei a rir, cando tinha o outro vello, xa non estaba. E a mí non me acordaba da letra, non iba buscando toda a romería de merendas hasta que o cachei, non? E dixo, non, é que eran cousas que se iban ya metendo as cancións, non? E claro, está aí, aparece en castellano, estribillos castellanos, está aí. Eu me dicía, unha canción que a mí me cantou o meu pai, porque lle cantaba a meu pai un tío bodelo. Vos sabedes que este país ahora recibe inmigrantes, non? Pero moito tempo que nos andábamos con eles. Foi nuestra cabeza buscando o pan de cada día, non? Dos primeiros sitios onde foi a xente deste país, cando a explosión demográfica producida pola Pataca, por Minas, esas historias todas que se foi a América. Cruzar o grande charco, e non só o Triángulo das Bermudas, sino toda esa auga, era unha aventura de semanas, non? Entón, os indianos que volvían aquí, sabedes moito de indianos, porque hai moita construcción e moitas escolas fixeron en base a eles. Eu tuve a sorte de dar clase nunha. Curiosamente, estaba de pé de indianos e que se fixera a vida cando estaba xa medio caído, non? Pois viñan daquela maneira presumindos que traían cartos e falaban unhas fantasmatas de moitas cousas, non? A xente que o sabía compoñía cancións como esta, non? Ai, por eso cantas augas mouras de beber no mar, cantos bichos raros víamos pasar. Daba miedo verlos, parecían corzos, cabalgaban unos por enriba de los outros. Un dos nosos compañeiros vio en el barco un tropezón, por pouco se va de agua e no chapón tabeiro. Daba miedo verlos facer restricción, vimos 700 dentro dun melón. E cando chegamos ao fondo do mar, vímolos bailando dentro dun dedal. Desgraciados de nosotros, nós que imos a facer, para mercar xugos e vacas, nós tivemos que vender 21 ferrados de pan de cendeu e máis un cochiño que tiña o Valejo. Se nos descuidamos, vendemos tamén 7 conexiños que tiña o Forés. Como vedes, é unha mazurca disfrazada.